O Goberno Central queda só na defensa do novo modelo de financiamento. Rexeitárono todas as comunidades agás Cataluña. Galicia reclama un modelo que se negocie con todos e non só cos independentistas. A proposta ten que ser aprobada no Congreso, onde Sánchez non conta cos apoios necesarios. Xa están en prisión os 5 detidos polo alixo de 200 kilos de cocaína atopado nun colector do Porto de Vigo. Os axentes viñanlle seguindo a pista ao buque que facía a chamada Ruta da Froita desde América do Sur. A súa vida é o mar, pero desde hai uns meses triunfa tamén nas redes sociais, onde comparte vídeos do seu día a día no traballo, trucos para identificar o marisco e incluso receitas. Baixo o nome de Choiño, este percebeiro de Ferrol acadou xa máis de 13.000 seguidores en pouco máis de 4 meses. Boas noites. O novo modelo de financiamento autonómico proposto pola ministra de Facenda atopa un rexeitamento frontal. O Consello de Política Fiscal e Financeira pechouse sen ningún tipo de acordo. Só Cataluña acepta o novo modelo pactado cos independentistas. O resto de comunidades, incluídas as do PSOE, denuncian un trato de favor. María. Si, o rexeitamento é por parte de todas as comunidades autónomas, independentemente da súa cor política, de todas agás dunha de Cataluña, debido a ese pacto acadado entre Pedro Sánchez e os independentistas. Unha reunión que se prolongou durante aproximadamente 4 horas e da que os territorios salen pois como entraron, sen acordo. A ministra Montero divide as diferentes comunidades, asegura que a este modelo pódense adscribir ou non dun xeito voluntario, pero na práctica isto podería significar perda de cartos para diferentes territorios do noso país. Dende Galicia amósanse preocupados coa reunión desta mesma mañá aquí no Ministerio de Facenda, pero din que aínda hai tempo para a negociación e para que a ministra Montero recapacite. La reunión de hoy supone un hito. Onde a ministra Montero ve un fito con case 21.000 millóns de euros adicionais, o resto de comunidades amósanse decepcionadas. Rexeitan un modelo de financiamento autonómico negociado ás costas cos independentistas. Trae aquí un modelo que ha pactado a espaldas de las comunidades autónomas entre el señor Sánchez y el señor Junqueras, y nosotras todas tenemos algo que decir ahí. Es falso que este sea un modelo ideado para contentar a Cataluña. Precisamente a Cataluña a única que apoia a proposta. Deféndese a ministra, pero atopa a oposición incluso das comunidades do seu propio partido. Puede terminar saliendo lo que les interesa a los independentistas y nada de lo que nos interesa a los demás. Nin as socialistas Castela-A Mancha e Asturias están de acordo cun modelo que, segundo Montero, é voluntario, pero detrás do que ven unha chantaxe. Que nos están diciendo, queréis, si lo aceptáis, 1.248 millones más, y si no lo aceptáis, pues lo perdéis. Por lo tanto, el chantaje que los independentistas están haciendo al gobierno lo traslada el gobierno a las comunidades autónomas. No nos gusta que nos pidan adherirnos a un contrato que ya está suscrito con anterioridad, tampoco aceptamos un plato precocinado. A Montero tamén lle afean que Andalucía sexa a comunidade do PP que vai a recibir máis fondos, a uns meses de que a ministra sexa candidato ao goberno andaluz. O presidente da Xunta insiste en que a proposta sobre financiamento do goberno está deseñada para beneficiar a Cataluña a cambio de manter a Pedro Sánchez na Moncloa, como demostran, segundo Alfonso Rueda, as reunións privadas que mantiveron Sánchez e Junqueras antes do encontro público da semana pasada. Reuniones secretas, reuniones que non nos contaron, donde todo estaba dirixido a beneficiar clarísimamente a unha comunidade autónoma, e todo aquilo co que se beneficia é o que se nos detrae os demais. E no caso de Galicia, especialmente, estamos vendo os números son intolerables e, por lo tanto, faremos todo o posible para que eso non se faga unha realidade. Miguel Ángel Gallardo renuncia á acta de deputado en Extremadura. A menos dunha semana para a constitución do Parlamento Autonómico, o ex-líder dos socialistas extremeños anunciaba en Xe a súa decisión, comunicada á Comisión Xestora do partido. Ao renunciar á acta, Gallardo deixa de ser aforado, de maneira que sentará no banco dos acusados da Audiencia Provincial de Badaxoz pola suposta contratación irregular do irmán de Pedro Sánchez.
A socialista Carmela López agradeceu ao seu predecesor, José Tomé, o traballo feito á fronte da Deputación de Lugo. Foi no seu discurso tras facerse ca presidencia da institución provincial. Contou cos votos do seu partido, o PSDG, cos do BNG e co voto clave de Tomé, denunciado por acoso sexual. O goberno bipartito na Deputación mantense con estes apoios: os 9 escanos dos socialistas, os 3 dos nacionalistas e o escano do non adscrito José Tomé. Son 13 votos fronte aos 12 do Partido Popular. Carmela López, alcaldesa de Burela, convértese na segunda muller en tomar o bastón de mando da Deputación de Lugo. Toma o relevo de José Tomé, que deixou o seu cargo tras das acusacións de abusos sexuais. Me sumo á proposta do Grupo Socialista. Gracias. O voto de Tomé foi decisivo para que a candidata socialista alcanzara os 13 apoios necesarios. Agradecemento aos grupos e tamén a cada deputada e cada deputado que depositou en min a súa confianza para dirixir esta casa. Uns apoios que tamén chegan dos nacionalistas que comparten o goberno provincial. A nova presidenta comprométese a traballar por todos os concellos da provincia e aberta ao diálogo coa oposición. Aquí non hai ningún pacto da vergoña, non? Hai unha nova presidenta elexida pola corporación. En ese sentido, creo que hai ben pouco de vergoña e sí de satisfacción. Os populares falan dun goberno na sombra. O que vai a seguir e sigue controlando a día de hoxe a Diputación e vai a ter todo o control con ese voto é José Tomé, un presunto acosador sexual. E din que esquecen a defensa das mulleres. Venderon o feminismo por €500.000. Ese é o prezo que lle puseron a dignidade das mulleres, ese é o prezo que puso o Bloque Nacionalista Galego á defensa dos dereitos das mulleres. José Tomé manterá a súa acta como deputado provincial non adscrito. A multinacional Xeal, a antiga Ferroatlántica, arranca a construción en Dumbría dunha planta de carbón vexetal co que reducirán o carbón fósil que usan na produción das súas ferroaliaxes na Costa da Morte. A empresa prevé que a fábrica estea rematada no mes de xuño. As máquinas xa traballan na construción da fábrica onde Xeal prevé producir entre 11.000 e 14.000 toneladas de carbón vexetal para abastecer as súas instalacións na Costa da Morte co obxectivo de avanzar cara a unha industria máis sostible e competitiva. Que nos permitirá reducir, como nos contaba Adriana, nuestras emisiones de CO2, de gases de efecto invernadero, en unas 50.000 toneladas al año, al reemplazar entre un 15 y un 40% de nuestro carbón fósil por carbón vegetal. No proxecto investiránse máis de 28 millóns de euros, 8,7 procedentes do PERTE de descarbonización convocado polo Ministerio, que anima as empresas galegas a presentarse a unha nova convocatoria destes fondos de recuperación que publicarán o mes que ven. La línea 1 de descarbonización industrial abre el 2 de febrero hasta el 13, 330 millones. No dejéis pasar las últimas llamadas de este proyecto. Alfonso Rueda di que este anuncio é unha boa nova, se vai acompañado dunha ampliación de prazos para collerse as axudas. En que levamos moito tempo dicindo que había cartos que nos estaban mobilizando, os prazos corrían, estamos no ano onde os prazos rematan máis ou menos a mediados deste ano, por lo tanto, se amplían os prazos, se poderán aproveitar. En Galicia hai proxectos que desde logo os poden aproveitar. A Xunta declarou proxecto industrial estratéxico esta fábrica que nesta fase de construción emprega 60 persoas. E xa temos as datas da selectividade 2026 en Galicia. Os exames celebraránse os días 2, 3 e 4 de xuño. Os horarios e materias están na páxina web da Comisión Interuniversitaria de Galicia. Mentres os gandeiros endurecen as protestas. En Lugo queimaron rolos de herba e en Ourense os tractores seguen parados diante da subdelegación do Goberno. Medio Rural comprométese a incrementar os controis ante o acordo entre Bruxelas e Mercosur e impulsará a promoción dos produtos galegos para apoiar o sector. A Xunta exíxelle ao Ministerio que aplique mecanismos para que todos os produtos compitan en igualdade de condicións. Cada día son atacadas polo lobo 9 cabezas de gando en Galicia. A conselleira de Medio Ambiente indica que os ataques aumentaron un 72% en relación co ano 2021. Nunha visita en Cerdedo Cotobade, anunciou que a Xunta achegará este ano 2 millóns aos gandeiros afectados, pero lembrou que Madrid ten que aportar os 12 millóns que debe para o mesmo fin. Xa está aberto o prazo para solicitar as axudas postas en marcha polo Goberno galego.
Os profesionais da medicina volven protestar contra o Ministerio e o Estatuto Marco que lles pretenden aplicar. Nunha unidade sindical inédita convocaron hoxe e mañá manifestacións en 8 comunidades españolas, entre elas Galicia. Aquí houbo concentracións ante os hospitais e esta tarde os profesionais sanitarios manifestáronse polas rúas de Santiago. Piden un estatuto propio para os médicos, acabar cas gardas abusivas e mellorar a súa retribución. Continúa a conflitividade entre os médicos de toda España e o Ministerio de Sanidade. A razón, un estatuto marco que o Goberno pretende aplicar a todos os profesionais da sanidade, sen distincións. Nos a ministra de Sanidade que é unha anomalía intentar ter un estatuto propio. Non é certo. A anomalía foi o estatuto marco do ano 2003. Ata ese momento nós tiñamos sempre unha regulación propia. As gardas están no foco das protestas médicas. Din que están mal retribuídas e que son abusivas. Resíntese a atención ao paciente e a saúde dos propios médicos. Durante anos sostivemos o sistema con xornadas infinitas e gardas esgotadoras que arriscan a nosa saúde. En Galicia os médicos protestaron en todas as cidades. A folga tivo un maior seguimento nos hospitais ca nos centros de saúde. Os datos globais da incidencia da folga son de un 20%, na atención hospitalaria un 25% e na atención primaria un 6%. Do exterior, primeira reunión de alto nivel entre os Estados Unidos e Dinamarca para falar do futuro de Groenlandia. O vicepresidente estadounidense J.D. Vance e o secretario de Estado Marco Rubio recibiron en Washington os responsables de exterior danés e groenlandesa. O representante de Copenhague reiterou que consideran inaceptables as aspiracións de Trump de anexionarse a illa, pero están dispostos a falar para baixar a tensión e explorar diferentes opcións para reforzar a seguridade na rexión. Os dous países acordaron crear un grupo de traballo para seguir negociando nas vindeiras semanas. E de Groenlandia falou tamén a presidenta da Comisión Europea. Ursula von der Leyen asegurou hoxe que a Unión apoiará este territorio estratégico fronte ás ameazas do presidente dos Estados Unidos. Bruxelas, María Calvo. Sí, von der Leyen foi clara, Groenlandia pode contar coa Unión Europea. A presidenta da Comisión lembrou que este territorio forma parte de Dinamarca e tamén da OTAN, polo que a súa seguridade é un asunto que afecta directamente a Europa e os seus aliados. Nun momento de crecente interese polo Ártico, Bruxelas aposta por reforzar a cooperación con Groenlandia en defensa, seguridade, enerxía e materias primas estratégicas. Ursula von der Leyen insistiu en que Europa debe ter unha presenza activa na rexión para garantir estabilidade e respecto do dereito internacional. Deixou claro, iso sí, que o seu futuro só pode decidilo a poboación de Groenlandia xunto con Dinamarca. E aínda na crónica internacional, Venezuela iniciou unha nova etapa de liberación de presos políticos, que a excarceración de 14 xornalistas e comunicadores da oposición, segundo confirmou o Sindicato da Prensa. O goberno interino de Delcy Rodríguez asegura que o proceso continuará e que haberá novas medidas de graza nos próximos días. Segundo o Executivo, xa se produciron máis de 100 excarceracións, mentres que organizacións non gubernamentais estiman que en Venezuela aínda permanecen entre 800 e 1000 presos políticos. De volta en Galicia, a Policía Nacional detivo en Pontevedra un home por gravar co móvil partes íntimas a mulleres sen o seu consentimento. Levaba agochado o teléfono nunha bolsa e cando pasaba polo seu carón, unha muller con saia curta colocábase detrás e seguía uns metros achegando a bolsa á altura das nádegas. Foron os propios axentes os que detectaron esta actitude sospeitosa e finalmente detivérono por un delito contra a intimidade. Quedou arquivado provisionalmente o caso da Maruxaina. Seguro que o recordan. Investigáronse as grabacións de mulleres ouriñando na festa da Maruxaina de Viveiro e que se difundiron despois en páxinas de contido erótico. Ocorrera no ano 2019, pero non foi posible identificar os autores desas grabacións. A xuíza di que non dubida do testemunho do sufrimento das denunciantes, pero que ao non atopar indicios de criminalidade contra ningunha persoa, só cabe o sobresemento do caso. Unha tortilla en mal estado puido ser a causa do brote de salmonelose que afecta a un instituto da Coruña. Patricia.
si son xa medio cento os estudantes afectados por esta intoxicación alimentaria. 6 deles deron positivo por salmonelose e un tivo que ser ingresado. As autoridades o que creen é que os afectados consumiron tortilla a finais da semana pasada durante o recreo na cafetería deste instituto, unha tortilla que estaría feita con ovos en mal estado. Este instituto non ten servizo de comedor, pero sí unha cafetería na que é habitual que os estudantes consuman alimentos e que agora permanece pechada. Grazas, Patricia. E o xuíz envía a prisión os 5 detidos polo alixo de 200 kilos de cocaína interceptado onte no porto de Vigo, Xoel. Sí, o magistrado do xulgado de instrucción número 8 da cidade olívica decretou a entrada en prisión comunicada e sen fianza para esas 5 persoas, 5 albaneses detidos no marco desta operación que pasaron esta mañá a disposición xudicial. A droga entrou en Galicia a bordo dun buque procedente de América do Sur e nada máis entrar no porto de Vigo os axentes de vixilancia aduaneira toparon eses 200 kilos agochados nun contedor. Ademais, os investigadores sospeitan que un dos detidos tería vinculación cunha operación, unha tonelada de droga que fora aprendida hai pouco máis dun ano tamén no porto desta cidade. E esa conexión reforza precisamente a hipótese de que as bandas balcánicas teñen a Galicia como un dos puntos principais para acceder, para levar a droga ao resto de Europa. A Audiencia de Pontevedra condena a Juan Carlos Santorum a 13 anos de cadea polo alixo de cocaína do buque Carar. Considera probado que o Arausán lideraba a operación que en abril de 2020 intentou desembarcar en Galicia case 4 toneladas de droga procedentes de Panamá. O tribunal condena tamén a 11 anos e medio de cadea o exfuncionario de vixilancia aduaneira Pablo Vázquez e a 6 anos os 14 tripulantes do buque. A sentenza absolveos a todos eles de pertenza á organización criminal. E hoxe tamén coñecemos os detalles doutro golpe contra o narcotráfico, neste caso na provincia da Coruña. A Operación Lezna permitiu desartellar unha rede que operaba desde varias localidades de Ferrolterra. Na operación, os axentes incautáronse de 166 kilos de cocaína e haxís, varias armas, incluído un subfusil automático, 7 vehículos e 85.000 euros en efectivo. A investigación comezou hai 2 anos en Ozacesuras. Hai 5 detidos, 4 deles xa en prisión provisional. En Oleiros, retiraron esta mañá o corpo sen vida do home que atoparon morto dentro da súa casa rodeado de montañas de lixo. Podería levar ali alrededor de 15 días. É o momento en que os servizos funerarios sacaban o corpo sen vida do interior desta vivenda de Perillo. Por fin rematou o pesadelo, o cadáver que descanse en paz, e nada, agora esperar que retiren toda a suciedade, que desinfecten. O finado é un home de 77 anos de idade, vivía só e podería padecer síndrome de Dióxenes. A veciñanza levaba sen velo alrededor de medio mes e só se relacionaba cunha veciña mediante notas que lle metía por debaixo da porta, a última este luns. Le voy a decir que no sabemos nada de él, que si le pasa algo y que si no va a venir la policía, la nota sigue allí. Yo me doy cuenta de que algo pasa. Contra as 9 desta mañá, operarios de limpeza achegáronse á vivenda para proceder á retirada de lixo e obxectos co fin de permitir a entrada da médico forense, xa que onte lle foi imposible. Ela quería facer o seu traballo, pero en un mínimo de comodidade para facelo. Xa lo que pedía era que, por favor, despejaran a zona para poder facer o seu traballo ben, en condicións dignas. E desde o Concello a palabra que lle dixeron é que non tiñan personal para poder facer ese traballo hasta hoxe pola mañá. Polo momento non se lle realizou a autopsia, porén a Garda Civil indica que a causa da morte foi probablemente natural. Non é novo, pero o calote do fillo en apuros segue funcionando. Os delincuentes están usando agora voces xeradas con intelixencia artificial para abusar da boa vontade das vítimas. A unha muller de Vigo acaban de estafarlle 46.000 euros. Se fai pasar por ese fillo ou filla, lle di, pois, o papá, rompeuseme o móvil, e pídelle de maneira urxente que lle faga algún tipo de transferencia bancaria. Así foi como unha persoa de Vigo realizou varias transferencias e perdeu case 50.000 euros. Agora, as mensaxes xa non son sempre de texto. Así imitan ben voces como a do fillo desta veciña de Santiago. Era o meu fillo. Te lo juro solemnemente. O sea, que te fixo dudar? Me fixo dudar totalmente, me fixeron o ingreso, fixen o ingreso, me quitaron esos cartos, pero o momento chamei a outro fillo. Mamá, eso é unha estafa. Xa ingresara a metade dos cartos. Non sei, o sea, eu creo que as persoas maiores é moi fácil que caigan.
Pero non caen só as persoas maiores. Esta moza atendeu supostamente o apuro dunha amiga. Yo caí en esa. Sí. Dijo que había perdido el teléfono, que se le podía hacer un bizum para coger un taxi y yo pues mandé dinero. Temos que contactar co teléfono ordinario o habitual que usa ese familiar e así poder darnos de conta que estamos sendo víctimas desta estafa. Con tan boa suerte que eles compraron MediaMarkt en el Prat de Llobregat e foi MediaMarkt la que me devolvió el dinero. Pero recuperar os cartos non é o habitual. A policía lembra, desconfían das urxencias e se teñen dúbida chamen o 091. E ollo porque tamén proliferan as estafas co Bizum. Hai quen recomenda non devolver os cartos se nos fan un ingreso desde un número descoñecido, pero o certo é que se quedamos co diñeiro, cometemos un delito. A un taxista acaban de condenalo a unha multa de 900 euros por apropiación indebida ou quedar con 35 euros dun cliente que se equivocara. Cando o pasaxeiro lle reclamou os cartos, non llos devolveu e agora terá que aboar case 1000 euros como sanción. O escritor e xornalista Valentín Carrera gañou o primeiro premio Altair de literatura de viaxes con O mundo desde abaixo. Trátase dun libro que repara na viaxe do misioneiro beneditino galego Frei Rosendo Salvado desde Roma ata Australia, onde no século pasado fundou unha misión. O xurado destaca o impacto emocional que provoca a obra. Saiban que en agalega.gal poden ver un documental sobre a figura de Frei Rosendo Salvado. Un percebeiro de Ferrol triunfa en redes con vídeos sobre o seu traballo no mar. En TikTok, o seu contido acumula máis de 7,5 millóns de visualizacións en só 4 meses. Atopamos a Ramón no porto de Ferrol, a bordo de la Verona, a súa embarcación. Este mariscador comparte en redes o seu día a día no mar. É un bicho moi grande, de moi buena calidad. Eu vou con móvil sen plan ningún. En 4 meses, os seus vídeos acumulan máis de 7.700.000 visualizacións en TikTok. Comentábame que o precio do percebe era moi caro e tal, e claro, fixen un vídeo no mar, e cando cheguei a casa pois xa tiña 100.000 reproduccións. Claro, eu quedei abrallado, non? Porque dixen eu, bueno, isto non pode ser e tal. Subín outro, e 100 e pico mil tamén. E así empezou a cousa como unha bromiña e aquí estamos. Tamén sobe as súas receitas porque a cociña é outra das súas paixóns. Voy a comer que si no se enfría. Chao, chao. Porque digo eu, es que hai moita xente que sube receitas de cociña, pero es que a miñas as ve moita xente, digo, pois non sei por que será. Díselo primeiro sorprendido pola interacción que xeran os seus contidos, que seguirá creando. Pues lo que hay que hacer para que tengamos un futuro en el mar es tirarla al mar. Porque por unha centolla non te vas a hacer. As auroras boreais son un fortísimo atractivo de Noruega e o país acaba de inaugurar unha liña de tren para velas desde os vagóns con paredes e teitos de cristal. Conta con iluminación tenue no interior para non interferir e con avisos en tempo real para que os pasaxeiros saiban cando poden velas. Ademais, funciona con enerxía renovable. O billete para pasar a tarde e noite no tren e volver no mesmo día sae por 130 euros. Faltan 20 días para os Ambrais, pero as cegoñas xa levan semanas de volta en Galicia. Os observadores din que cada ano chegan antes, algo que tamén confirman os veciños da Limia, onde está unha das maiores colonias do país. Antes só viñan, chamábamoslle por os Amblas. Decías, as cigüeñas non ven por os Amblas, ou Morro Rei, ou non sei como, era un conto dos vellos. Pero é que este ano hai para aí 2 meses que xa están aquí, ou máis. Eu creo que incluso algunhas xa non salen de aquí do país. Non sei onde se quedarán, pero de aquí de España algunhas xa non salen. Madrugan tanto que últimamente xa pasan aquí o Nadal. Cando foi no tempo marcharon, pero viñeron enseguida. Debe ser que andaban alá coas bombas por aí e viñeron, sí, dixeron, ai, mira María, mira onde están as cigüeñas. Como van a estar ainda non é tempo de vida? Velas! María é de San Pedro de Laroa, a Avenida das Cegoñas. Mai que ningún sitio, non sei por que se lle deu por vir para aquí. Será porque hai que está o San Pedro e abre as portas. Observar as cegoñas, as súas rutinas e a maneira en que estas se relacionan entre elas é todo un pasatempo para os veciños destas zonas e tamén para moitos outros que veñen de pé feito para velas.
Hoxe falamos dunha figura clave no movemento impresionista, pero moi descoñecida seguramente por ser muller. Berthe Morisot, un talento admirado por Monet e Renoir, cos que compartiu escena na Francia do século XIX. O Balcón, unha obra fundamental no contexto desta corrente impresionista. Captura a luz e as sombras con moita maestría, representa a elegancia e a sensibilidade desa época. O Berce é o seu traballo máis coñecido, pero tamén o máis polémico. Retrata a súa irmá Edma contemplando a súa filla dormida. Destacan o debuxo e a composición, pero tamén o xeito en que olla a nena, non tanto con tenrura como con certa distancia. O espello recolle temas centrais en Morisot, a figura feminina, o interese pola vida cotiá e, de novo, o tratamento da luz a partir dun gran dominio da cor branca. Son só breves trazos para chegarlles á gran dama do impresionismo. Feliz noite, ata mañá.